Ola, nenos e nenas, benvidos un día máis a Contos en Galego. O conto de hoxe... Guapa, de Harold Jiménez, editorial A Pila. Unha mañán, mentras a bruxa preparaba unha taciña de té, chegoulle unha mensaxe. Alguén me manda unha mensaxe. Gustaríame moito coñecerte, bruxa. Que tal unha merenda xunta ao pantano? Señal, genial, vémonos ali ás 3 en punto, ogro, dixo a bruxa. Agora só faltaba escoller o vestido perfecto para a cita. Ai, mi madriña, que nervios, que me poño. Unha vez elixido o vestido, a bruxa saíu dirección ao pantano. Ai, fíxoseme algo tarde probándome todo, pero con este vestido vou tan guapa. Apenas andivera uns metros cando se atopou cun esquío. Ola, esquío, sabes, teño unha cita co ogro. E vas ir así, tan encorvada. Díxolle o esquío. Co lombo dereito estarías moito máis guapa. Endereítate coa túa variña. Por que non? Así que a bruxa axitou a variña e nun pispás puxo o lombo dereito. Camiñou un pouco máis polo camiño ata que se atopou co señor Coello. Ola, Coello, que tal? Vou a unha merenda co ogro. Vaia, e vas ir así, con ese nariz que parece unha pataca. Anda, arránxate coa túa variña e estarás máis guapa. Por que non? Non ten por que doer. Así que axitou a variña e nun tristras tiña o lombo dereito e un nariz pequeno. Así a bruxa seguiu camiñando ata que un raposo apareceu detrás dun carballo. Ola, raposo, non me podo poñer de leria. Vou a unha cita a velo ogro. E pensas ir con ese queixo tan afiado? O meu queixo. Se fose máis curto, estarías máis guapa. Así que axitou a variña e nun pispás tiña o lombo dereito, un nariz pequeno e o queixo máis curto. A bruxa xa case chegaba ao pantano cando se atopou cun rato. Ola, ratiño, teño algo de presa, vou chegar tarde para merendar co ogro. Con eses pelouros, nin falar, parecen de arame. A bruxa puxo os ollos en branco. Isto xa era demais. Eu víxote mellor con cabelo sedoso e con máis volume, incluso cunha cor máis clara. Toca coa variña, anda. E así axitou de novo a variña e nun pispás tiña o lombo dereito, un pequeno nariz, un queixo curto e un elegante ondulado cabelo dourado. Agora debo estar ben guapa, díxose para si mesma. Finalmente a bruxa chegou ao pantano. Ola, ogro, que? Como estás? Non sei quen és. Rosmou o ogro. Eu quedei coa bruxa para merendar e chegará nun intre, así que lisca daqui. Pero ogro son eu son a bruxa. É que o esquío, o coello, o raposo e o rato dixéronme que así estaría máis guapa. A min non me enganas, A bruxa ten o lombo torto, o nariz de pataca, o queixo afiao e os pelouros de arame. Ti non és a bruxa. Respondeu o ogro moi enfadado. A bruxa sacou un espello e gritou: "Ah! Que horror! É certo, esta non son eu!" Menudo chasco. O ogro recolleu a merenda e marchou rosmando. A bruxa colleu de novo a variña e nun tristras volveu ter o seu lombo torto, o seu nariz de pataca, o seu queixo afiado e o seu cabelo de arame. "Ai, outra vez eu!" díxose a si mesma. Non debeu escoitar a eses animais. Arruináronlle por completo a súa cita. Vaia con eses animaliños. O día seguinte, a bruxa chamou ao ogro e invitou Noela a unha cita. Escolleu o vestido perfecto, preparou unha riquísima merenda e saíu para o pantano. Que, ogro? Gustache o menú que preparei, querido? Delicioso, bruxa querida, delicioso, pero que leva? Esquío, coello, raposo e rato. E ata aquí o conto de hoxe, amiguiños. Espero que vos gustara. Unha aperta.